Queremos abrir a porta ao crecemento, eso sí, blindando a protección de quen máis o necesita, e destinando a meirande parte do investimento da Xunta a garantir a perdurabilidade dos nosos servizos públicos a pesar da crisis que leva xa un lustro en España. O Centro de Transfusión de Galicia de hoxe mostra de que unha sanidade pública ambiciosa en recursos e tamén ambiciosa en prestacións. Representa a aposta do goberno galego pola prevalencia do sistema sanitario público de todos e, en consecuencia, para todos. Un servicio de saúde que construímos xuntos e que estamos comprometidos en que xuntos o imos preservar.